entre la gente no restaurante aquel de comida chinesa que abriron fai un mes ao lado da Perrera. Que preguntei se máis non che apetecería un poliño para dous de moita proteína. Ti respondiches non, que son vegetariana, non como bichos mortos, prefiro as ensaladas. Por unha de marcianos se mira que revira e dime de fociños contigo nun pasillo de títulos antigos.